Sauron. Vese como o señor de toda a Terra Media. Busca dominala non só a través da conquista, senón dobregando as mentes de todos os povos que a habitan. E para iso non necesita exércitos. Non! Senón anéis. Cando elixistes poñer eses anéis, elixistes convertervos en colaboradores del. Sei que crees que este anel me engana, pero eu creo que me guía. Todo isto pode ser o plan del. Estes anéis poderían axudarlle a atinxilo. A ver, deben ser destruídos. Falaremos deses anéis unha vez que conteste a pregunta. Quen é ese home? Non é un home. Enganoume. É Sauron. Como debo chamarche? O compartidor dos dons. O noso traballo comeza xa. Conseguín atravesar montañas e desertos para que o meu amigo atope o seu destino, do que podería depender a fortuna do mundo. É tarefa miña detelo o lume. É tarefa miña enfrontarme a Sauron. Intentar enganar a morte podería levar a unha catástrofe maior. Padre, quita o anel. Teño medo, Dori. Todas as almas da Terra Media están en perigo. Pensas abandonalas ao seu destino? Que raio me fixeches? Déixeme, Sauron, a min. Prométeme, Elrond, que non pararás ata que el quede destruído. O perdón tarda unha idade. Necesito a túa machada, amigo. Loitade canda min! Loitaredes canda os nosos amigos! Cando cae a escuridade, sempre hai algúns que se ergue e brilla. Entregarásmos nave. Gurt, ni Hudat Bin!